The only two Romance languages that have the word embora or an equivalent are Galician and Portuguese. Pois teño unha noticia que darche. En galego xa non se usa a palabra embora. Aquí non escoitarás a ninguén dicir vou embora nin vamos embora, como acontece no portugués. É certo que hai dicionarios galegos antigos que recollen a palabra embora, pero no galego contemporáneo deixou de usarse. Agora somos máis de dicir voume, marcho ou incluso o típico marcho que teño que marchar. Aquí o verbo marchar é moi utilizado como sinónimo de irse. Así que nada. Chao. Barchu.